José Miñones destacou en Boiro os investimentos realizados polo goberno central na comarca. Tamén fixo referencia a proxectos futuros como a reforma da Casa de Cultura Boirense. O pasado venres arrancou a campaña electoral para a selección xerais do 23 de xullo. O candidato número 1 ao Congreso pola Coruña, José Miñones, visitou onte o Concello de Boiro onde destacou os investimentos que o goberno central está a desenvolver no municipio e na comarca. O avance do goberno, eh, que sempre digo, o goberno máis galego que temos na historia, porque é un goberno de compromisos, compromisos feitos, e sobre todo compromisos relacionados cos dereitos sociais que se senten e tamén, desde logo, coas inversións que se ven. E desas inversións que temos vos exemplos aquí na comarca do Barbanza, como por exemplo esa comisaría que levaba tantos anos bloqueada, da Policía Nacional ou esa bonificación da AP9 que tanto disfrutan os veciños e veciñas da, da comarca. Pero inversións tamén que vemos aquí en Boiro. Eu tive na ocasión de visitar en varias ocasións o Concello como delegado para poñer en valor precisamente ese traballo e son inversións como vemos en turismo para toda a comarca que nunca tiveron a comarca en ese turismo sostible tanto avance. E investimentos en outros eidos como a eficiencia energética ou instalacións deportivas e, desde logo, inversións que van a seguir de cara a futuro. O presidente do goberno, o presidente Pedro Sánchez, o presidente, desde logo, máis galego da historia. io é por estes compromisos en inversións, pero tamén por eses avances sociais e eses dereitos sociais que protesen. Oxe, estamos aquí diante do que é a Casa de Cultura para mostrar que seguiremos confiando, desde logo, no que é os galegos e as galegas. E este goberno volve a apostar por Boiro, con esta inversión de máis de 1.600.000 euros para a renovación, a rehabilitación da Casa de Cultura e da mando do Concello de Boiro. Unha rehabilitación que demostra pois, pues, que o noso compromiso coa cultura é absoluto. Frente aos que censuran a cultura, nos invertimos nela. O tamén ministro de Sanidade afirmou que seguirán caminando por esta liña no futuro tanto en Boiro como na comarca do Barbanza, en Galicia. Unha aposta que miñones definiu como a oposta a que se realizou dende o Goberno Autonómico nos últimos anos. Toda a comarca sabe ben que a xunta de Feijóo De de lado toda a comarca durante todos estes anos. O sufriron eles en primeira persoa, se non chega a ser polos socialistas e por este goberno socialista, pois o Seboiro non teria 5 millóns de euros de investimento, a comarca non teria 21 millóns e medio de investimento, a provincia da Coruña non teria 3.600 millóns de euros de investimento e Galicia non teria eses 35.000 millóns de euros de investimento. Polo tanto, por isto e polo que estamos os socialistas, desde logo, percorrendo a provincia, pero tamén polos dereitos sociais, como decía, dereitos sociais nos que me quero centrar nas pensións. Un de cada catro galegos pois pues, é pensionista aquí nesta terra. E a subida que fixemos este goberno de 1.100 euros de media precisamente das pensións é unha subida que recoñece o traballo. Unha subida que o candidato ao Congreso pola Coruña apunta que está en risco. Feijó e Abascal non apoiaron esta subida, pero non apoian tampouco de cara a futuro. Son 4.000 millóns de euros de investimento na provincia da Coruña, 325 millóns de euros o mes que recibimos precisamente das pensións. E esos 4.000 millóns de euros Abascal e Feijó votaron en contra. Eses 4.000 millóns de euros están en risco. E están en risco porque esa reforma precisamente non a comparten. E, polo tanto, hai que decirle aos nosos pensionistas claramente que saiban que o 23 de xullo isto está en perigo. Igual que o fixero no pasado, igual que as inversións, que nada está garantido, que ese traballo temos que seguir facendo e que o único partido que garantiza poder seguir avanzando nesta liña somos os socialistas. E sinala que hai moito en xogo, nas vindeiras eleccións xerais que se celebran en menos de dúas semanas, polo que pedo usar o corazón e a cabeza a hora de votar se si elixen a papeleta do Partido Popular estarán elixindo a Abascal de vicepresidente. E, polo tanto, que saiban, e o vemos agora cos pactos da vergoña, cal será o resultado. O único partido que pode frear agora a dereita e a ultradereita, que pode frear esta reforma e, polo tanto, esta volta atrás que queren, que queren derogar, son eles. Queren derogar o sanchismo e o sanchismo, ao final, son esta protección das pensións, son a protección do salario mínimo e a protección dos traballadores da reforma laboral e tantos avances que levamos feito. Así que eu pido lle o voto a toda a xente, incluso os do Partido Popular que senten vergoña agora dese partido, deses patos da vergoña, pido o voto para o Partido Socialista. Na súa visita a Boiro, Miñones estivo arrupado polo alcalde local José Ramón Romero e numerosos integrantes do Grupo Socialista na comarca, ademais do secretario xeral provincial Bernardo Fernández.